Mira que non terás o teléfono deles, non? Teño, sí. Teño, Bueno, se mo podes dar, porque a verdade Bueno, que... pero despois, espera... Se mo podes dar, eu... Despois, primeiro vouche presentar unha Vale, actuación. pero- Despois da actuación, pero espera. falo contigo do No, teléfono. pero espera, que... Escoita, muller, ¿Qué? falamos con eles ali, preguntamos primeiro, hai que entrarles se estudian e trabajan esta cousa, que é teléfono primeiro. No, muller, pero que preguntar yo o teléfono, quero saber o teléfono se o tes, porque... Así, o que sei, podo saber canto cobran, e bueno, xa me... Pero como canto, pero ti, por favor, que son artistas, Son chicos que están buenos, pero non son girijolos desos, que cobran. ¿Qué? Que lle di canto cobran? Como lle dis canto cobran? Os chavales son chavales guapos. Pero que non, E muller... buena gente, non son girijolos. Xa, muller, que- Girijolos de que cobrar girijolos? por foguete, no. Son chavales, Pero Como que... lle preguntas canto cobran? Pero que non digas tonterías, muller. Que xa estou farta, Por favor, de andar tratando así aos artistas. Pero que non son girijolos. Son girijolos os que andan, estes chavales no. Pero que non Pero hai chavales que ceden o seu cuerpo a cambio de cartos, chámanse girijolos. No, que eso se chama girijolos, chamase gigolós. Como? Sí, chamase gigolós. Gigololo. Gigolós, e aparte eu non necesito ter así nada deso para min, non necesito nada. Non necesitas gigolos. No, porque non me fai falta ninguna. Che fai, ti tes unha falta que non sabes ti ben. Que ya estás dicindo, muller? Levas 50 anos. Levas 50 anos polo menos sin botar un foguetiño que a falta que tiñas, Pero Guillermo. que tontería estás dicindo, muller? Eu non sei se é dos chicos ou tiño unha calor. Que tontería estás dicindo? Díxeme, fai calor que as planchas, A non lle fagades cacho, Eu non sei se é dos chicos ou é das planchas, pero estou ferruindo. Bueno, é verdad. Pero que eu non eso, non digas tonterías, porque eu aparte non teño 50 anos e non pode ser que eu leve 50 anos sin facer o amor. O sea, que tampouco non é Sin verdade. facer que? Sin facer que, muller? Facer o amor, muller. Ai, eu deso non falei, eu falei de botar foguetes, Igual estuve chi nestes 50 anos, igual estuve chi con algún da Coruña que hacen el amor, pero non falamos de fogueteo, fogueteo. Pero moi... Desde Tomás non... Bueno, non é verdade isto, É verdad, non que é estuvo verdad. con Tomás, e hai para No. contarlo de Tomás Non é tamén. verdade iso, muller, que non digas tonterías que eu non... Con Tomás... O de Tomás? Cala a boca! No. Que iso tampouco non é para contar aquí, que non hai que andar contando intimidades de nadie. O de Tomás hai que contalo porque... Bueno, pois nada. Porque é o tema do programa. Para falar do cerebro dos homes. Se hai capacidade para facer varias cousas a vez ou non. Os homes dixe que non son capaces. Sí que son. De facer varias cousas a vez. Bueno, non sei, muller. Díxese, señor, como berrou. Bien, Pero non foi capaz de aplaudir a vez. No. Pero... É verdade, aló. Tomás, din que os homes, por exemplo, os homes, hai homes... Bueno, a ver, que contas de Tomás, Non me viñas con cosas non que digo non que sea Tomás, pero pasou a ti. Non vou decir que fuche ti nin que con Tomás. Bueno. Como se fora un ejemplo dun... no. Un por ejemplo de calquer persona, ¿no? Non lle faga Sabemos que é ela, pero é calquer cousa. Así, eu a ti non te meto en nada. Correcto? Sabemos que foi Tomás. Tomás podo decir. Pero a ver que contas. Hai homes que son capaces de facer varias... Poden estar facendo... foguetes, sexo, como dixe antes. Facer o amor. Hai xente que pode estar facendo amor, vendo o luar, xogando as cartas e mandando mensajes polo Twitter. Por exemplo, non? Hai homes que son capaces disto. Supoño que sí. Pero é porque son unha generación de chavales que se chaman multiorgárnicos, que son orgárnicos porque son chavales que estudiaron no estranxeiro. En Alemania, foron con becas orgásmicos e entonces viñeron para aquí e saben multiorgásmico que Pero que tienen. tontería estás contando? É unha cosa que leí na Que enciclopedia. beca de que? Unha beca orgasmus. Van ao estranxeiro cunha beca, aprenden alá e volven e cando teñen varias son multiorgásmicos. Pero que tontería estás contando? Entonces, Que iso non é verdad. e entonces poden planchar, falar polo móvil. Non digas tonterías, porque iso non é verdad. Iso non é verdad porque os homes non poden ser multiorgármicos. Non te encendas con este tema porque hai xente vindo, non sei? Que? Que logo non como non poden Os ser. homes non poden ser multiorgármicos. Que son as mulleres Esos namais? Solo poden ser as mulleres, muller. Bueno, xa estamos. Que? A feminista, que vai de feminista e di solo as mulleres. No, as mulleres xa temos que facer todo. Temos que facer todo. As mulleres temos que parir, temos que dar de mamar, temos que todo e aínda queres que teñamos os orgasmos. No. E que tontería estás Aquí hai que ter todo. E que tontería estás dicindo? A ver se vamos ter nós todo. Pero que tontería estás dicindo, Home, muller? por favor. Pero vamos a ver. No, non me fales, que eres unha machista A ver, pero ti sabes o que... Bueno, pero ti sabes... Deixa estar.
Ti sabes... No, dime a palabra para dicircha. Retrógrado. Retrógrada. No, pero escoita unha cousa, que non pode ser, iso é imposible. A ver, ti sabes o que é un ser multiorgármico? O multiorgármica. Que ten un que estudia fora, xa xo dixen. Que non, muller, que non é iso. Ser multiorgármica, pois é que podes... Bueno, que cando te estimulas ou que estás... Bueno, A ver como contas isto, por favor. Que bueno, que o caso é que tes orgasmos, podes ter un orgasmo, pero temos a capacidade de poder ter así un detrás de outro. Ter así, veña, tivech un e depois tes outro, e así, e outro, e outro, e outro, e está... Pero cada 15 días ou así, non? No, muller! Que non! Na mesma relación, no mismo que es... Que, bueno, podes ter moitos, así... Bueno, 15, pero que dis tonterías, muller. Que? Muller, E ti que... como sabes eso? Eso non se aprende nos libros, eh? De que sabes eso? Non digas ti? tonterías, muller. O caso é que esta semana estivemos, bueno, na Asociación de Mulleres de Ardebullo, estivemos dando un cursillo de educación sexual, que está moi ben, que iso pode facer todo o mundo, un cursiño de educación Fai sexual. moita falta E ahora estamos o non haber traballo, polo menos case educación sexual. Porque, claro, no. Claro, muller. Sempre fai falta ter unha educación. Estivemos ali con cursillo. No hai que ter educación para esas cosas, porque hai que non vale así chegar a encher. Hai que... Mira, buenas tardes, como se llama usted? ¿Quiere estar en un foguete conmigo? Sí, correcto. Unha educación, unha educación. Que non. A ver, pero por favor. Buenos modales, esto. Pero que non, que me refiro a educación sexual, que bueno, que aprendes, que non só é así o que che contan, sino que, bueno, aprendes e hai que tamén coñecerse un a si mesma, non? Pois o caso é que ti, ali o que estamos é dando o curso e, bueno, por exemplo, a nosa irmá Pepucha está entusiasmada, verdad Sí. que está encantada porque, bueno, ahora resulta que a nosa irmá Pepucha quere ser sexóloga, que quere, bueno... Bueno, muller, xa- bueno, ti tamén, xa lle faltaban cousas a ela para tolear. Que? Sexóloga de que andarlle metendo o dedo no cu aos polos. Ti tamén. Mira que non hai cousas para facer. Que non! Ai, Dios mío querido, metes a rapaza en cada cousa que va por Dios. Que muller, que me estou referindo a ser sexóloga, a ser unha experta en sexo, muller, en que pode explicarlle a xente sobre eso e así, muller, que é o que está facendo. A verdade é que está ali, que está encantado. Bueno, pero pasa que a nosa irmá Pepucha, como é así medio inocente, a verdade que na clase é unha pavera que é moito, claro, é que é moi inocente. Por eso. Bueno, a verdade que non sei se contalo aquí, o que lle pasou outro día. Si non sabes ti, conto eu. Pasa que eu non estaba na clase, entón non podo contar. Bueno, o caso é que estaba, claro, a profesora de... Pero que así, estas cosas hai que contalas con cuidado. Que horario é? Que horario é? 11:20. Non podemos, entón. Ainda hai chavales vendo. Bueno, o caso é que estaba ali... Conta con moderación, porque se iso vou explicando Oye, eu pero que que non non sabes que entendo. non é nada así do outro mundo. Pasa que a profesora estaba outro día enseñándonos un vibrador. Oh, O vibrador, ¿no? E estaba así enseñándonos o vibrador e entonces dixo, veña, ahora encendede o vibrador e foi a nos irmá foi a nos irmá Pepucha e encendeu o móvil. Que cousas ten, eh? Ten unhas... Entendíchelo? Como... A xente... Pois é unha tontería iso, porque ela sabe de Xa, sobra. pero como estás ali, que estás con Pero ela vibrador sabe de sobra porque a risa tonta, mamá foi representante de vibradores. ¿Qué tonterías estás diciendo de mamá? Non digas tonterías, que a mamá non soy representante de vibradores ni nada. Como que non? Se ainda lle fixeron un para ela que lle chaman el vibrador del conejito. Pero cala a boca, que non ten nada que ver a mamá, pero bueno, sí que é verdad que hai un de... Hai un día así con forma de mamá, de conexo. No, de forma no, ten forma de... Pero despois ten un conexo, así, pequecho. Da igual, da Bueno, igual. caso que estábamos ali, eso, e bueno, foi así moito. Por eso viña outro día loca que dixo xanto atopei o punto G. Que? Enseñoulle a maestra do cursillo. Pero... Dillo, hai que buscar un sitio, hai que buscar unha cousa que te faja rir moito. Bueno, oye, pero punto G, claro que fai rir, pero... Atopou unha hora... Que? Ti non sabes o que é, o que ten ela. Coño que terá, pero cada unha ten que buscarse en onde está e así tampouco non... Ela o punto G atopouno cunha cinta de chistes de Farruco. Que me contas?
Teño que dicir, Farro. Vale. Pero que me estás contando? Claro, ela onde está, dixo, atopei un punto GG. Con ela, sei que iba a calquera. Dixo, ahora estou me metendo a Paco mi vida, e bueno, a varios. E a Lito e a varios. Bueno, muller, pero no digas tonterías, pero bueno, Es no ten verdad. nada que ver. Bueno, caso que estamos encantadas y eso. Ela veu loca, Bueno, veo Ela así. veu loca porque co vibrador xa se volveu loca. Bueno, Volveuse loca por sonaba o teléfono e puñese loca. bueno, cala a boca, por favor. Bueno, Bueno, que